Boa tarde amigos, eu son, como xa decían, os da Ría, dermatólogo. Que os dermatólogos somos os médicos da PEL que procuramos que a PEL este san, que este bonita, que este lucida, somos os expertos da beleza en teoría tecnolóxica, dos láseres, da cosmética, etc. Pero tamén, tamén, das enfermidades da PEL. Moitas delas tradicionalmente moi estigmatizadas e moi denostadas incluso a día de hoxe. E é que, como ben decíamos da Ría, o nome oficial completo da especialidade é dermatólogo, é vinerólogo. E esta palabra ven de Venus e de Venereo e de Vieira e de Venera. Isto é o nacemento de Venus, de Botticelli, un cadro excepcional, con máis de 500 anos, que o vimos disfrutando. Eh, vemos que Venus nace do mar, da escuma que Zeus verteu, en realidad era a seme, que Zeus verteu cerca de Creta, e o seu símbolo é unha cuncha de vieira ou venera, de onde ven as enfermedades de transmisión sexual de Venus. De feito, esta que vemos aquí a súa dereita ben podía ser súa irmá maior ou súa tía dicindolle, nena, eh, tápate pronto que vas coller frío, porque o que se ve aí é todo pel. E hai unha palabra que os dermatólogos nunca deixamos de pronunciar, veña ou non a conto, a propósito de enfermidades de transmisión sexual, que é preservativo, caia ou non caia, porque preservativo, como seu propio nome indica, evita o 99%, porcento dos problemas que podemos ver nesta parte da especialidade. E é que os dermatólogos o que vemos é pel. Pel, cando unha persoa ve pel, cando conocemos a outra persoa o que vemos é pel. Vemos cabelo, vemos unhas, vemos dentes, pero en realidade todo, todo, todo é pel. Máis pel, menos pel, máis grande, máis gordo, máis alto, máis baixo, máis pel, menos pel. Todo é pel. Solo hai unha cousinha que non é pel dunha persoa que vemos moi peculiar, que son os ollos. Os ollos, en realidade, é un trociño de cerebro que se acerca fora para captar a realidade. E a pel e a lingua teñen moitísimo que ver, porque igual que a pel é o primeiro que percibimos cando e nos chega cando coñecemos alguén, a lingua é o primeiro que nos chega cando ascoitamos o seu ton, a súa voz, o seu tipo, o seu timbre, e incluso a lingua, como vemos aquí, a lingua ten cor. A lingua ten cor igual que ten a pele. que vos conte algunha pequena historia persoal, porque sempre ben ben poñer un anaquiño de corazón cando un está cos demais. Eu nacín en Outes, que está na franxa lingüística que tamén, tamén describía Alba Mancebo, na franxa atlántica. Pero miña nai, que aquí está, é de e de Silleda, da parroquia de Santiago de Bereixe, e ali teño pasado de cativo, longas tempadas, mesmo alindando as vacas, eu encantábame cuidar das vacas. Fun desas últimas xeracións que as levaban da man e pola corda e as levaban a pastar. Pero, como miña nai é mestra, mestra do Estado, xa xubilada e daquela eh, tivo unha escola, unha pequena escola unitaria, daquela chamábanse mestras nacionais, en Viana do Bolo, na Francia Oriental, de Galicia na franxa xusto de fala eh, máis pegada a Castel e León. Eh, chamabase Castromao, moi pretiño de, de Viana do Bolo, ninguna destas franxas lingüísticas me allea, anque no galego que eu me mova sexa un galego estándar, e nelas me encontro con razonable comodidade. Pero a miña pequena patria, en realidade, volvendo ao principio, é a de Outes, dese pequeno recuncho da ría de Muros e Noia, e como decía Rilke, que era o poeta dos soldados alemáns da Primeira Guerra Mundial que iban con apenas 20 anos a morrer a fronte, a verdadeira patria dunha persoa é a súa infancia. E a miña é esta. E é que ali, en Outes, unha palabra que se utiliza moito é che, pero non por cheísmo, sino que se utiliza che como vocativo. Vente che, vamos chumar algo. A ver che, que pasou? exactamente igual que fan os argentinos. Non sei se fai en outros, outros sitios de Galicia, pero ali localmente sí. E isto só lle vexo dúas explicacións. Ou ben, como somos de tradición imigrante, moitos galegos ou tenses foron a Argentina, trouxeron e incorporaron a fala local, ou ben, outra moito máis épica e gloriosa, que é que a Argentina, en realidade, conquistaron os outenses. Eles deixaron aquel pequeno, aquela pequena marca pegada, léxica de ali. E é que realmente o galego ten moita cor e o que temos que defender como a bioloxía, como a medicina e a diversidade xenética, porque a bioloxía non quere endogamia. Endogamia no sentido de repetición gusta e a riqueza, a diversidade e a pluralidade. Outra palabra moi local é a de enorme. Cando un aprende un idioma, e isto, se non nos aviades, vos lo recomendo, o primeiro que ten que aprender son os insultos, ou das primeiras cousas. Por dúas razóns obvias, primeiro, por se si xos dirixen e darte por enterado, e segundo, por se si tes que usalos ti en determinado momento. E ali un insulto moi local e enorme, enorme en outes, quere decir inútil total, que non vale para nada. Ser un enorme é ser un inútil. E isto me leva a compartir con vos cunha anécdota que lle pasou a miña nai, que que estaban xogando ali señoras maiores xubiladas, unha partida de cartas entre catro, e unha delas que era durante o verán, que é casada con un galego, a la besa, vasca, pois da outra parella unha botou a carta indebida, a outra tirou cas cartas, enfadouse moitísimo, e pero ti eres enorme. O, o, o drama ali cortábase con un coitelo. É realmente a vasca para templar o asunto, pero vamos a ver, muller, se é que realmente enorme non é tan mala cousa, e enorme é unha cousa grande, é unha cousa boa, é unha cousa. E tanta gracia lle fixo as demais que efectivamente desartellou e esfarelou todo o enfado que había. Pero que me diga entón, por exemplo, da palabra aquelar. Aquelar é unha palabra que, defendendo a diversidade, parece que non ten sentido, porque unha palabra que usamos como comodín absolutamente cliché, eh, xusto cando defendemos tan polisémica, cando defendemos a diversidade, parecería que non. Eu, cando empecé a estudar inglesa a xa no xa disto, cando chegamos ao verbo to get, eu dixen, isto é clavao o noso aquelar. Clavao, isto vale pa todo, e o entenden perfectamente, o que emite a mensaxe, como que ten que recibila, sexa o que sexa. Nese contexto, os dous se comprenden perfectamente. Pois isto, esta diversidade lingüística, eh, acontece tamén na dermatología, que é o meu terreo de traballo natural. E é que, por exemplo, as empinxas son esas manchas abrancazadas que, se a pouco que vos fagades idea, aparecen nos nenos con seis nenas, seis, oito, dez anos, esas manchas abrancazadas redondiñas que se ven nas fazulas durante o verán, de pelo un poquinho seca, e eh, iso se chaman empinxas, que en realidade son eczemas que quedan en querer desfazar e non chegar, e non poder. Ou a palabra, por exemplo, pezoña, que é tradicional e que é dunha picada dunha planta, dunha erva, dun insecto ou dun réptil. Ou a palabra, por exemplo, furuncho, que é a infección dun pelo. Un furuncho é a infección dun pelo que ten unha negra central que se desprende ao cabo dun tempo e que cura ou que se é máis intenso, necesita un antibiótico. Ou, como último exemplo, a palabra, por exemplo, fontes, que son as úlceras que teñen moitas persoas maiores cando padecen de varices, e iso acaba producindo unhas úlceras sobre elas que, de forma eufemística, se lle chamou en Galicia sempre as fontes das pernas. Pero, permítame que lles diga que para que unha lingua teña futuro, que é o que se trata aquí, de, que, de ver que futuro e que queremos para que sea o futuro do galego, o primeiro que ten que ter é falantes, o primeiro que ter é xente que a fale, porque senón mal andamos. E é que nos estamos, Galiza ten unha grave crise demográfica. E non só demográfica, hai que poñerse a facer galegos xa, e os que veñan traelos e, e a galeguizalos xa, porque o que vai nunca o que vemos que a xente marcha, isto foi de toda a vida, a xente marcha, xa marchaba no tempo de Rosalía e ela se queixaba, pero daquela marchaban os homes, quedaban as mulleres, rexas, bravas, valentes, coidando da casa, do entorno, das leiras, das criaturas, do capital, como se chamaba entón, e ainda se chama todas as posesións, pero polo menos alguén quedaba. Xa o dicía tamén Castelao, xa decía Castelao, que o galego non protesta, o galego simplemente colla as maletas a rea e eh, emigra. Pois iso sigue pasando. E iso non pasa como hai anos ou décadas ou séculos que a xente máis xinxela, máis humilde, que busca recursos, senón que agora pasa con todo o mundo, homens, mulleres, eh, sen cualificación profesional, con moitísima cualificación profesional, porque aquí non atopan en onde traballar, enxeñeiros, investigadores, doutores, se nos marchan todos. Há, ademais, un de balar da poboación. Os de Outes van vivir a Noia, ou a Santiago, ou a Coruña. Os de Coruña ou Santiago van vivir a Madrid ou a Barcelona. E os de Madrid e Barcelona van vivir a Londres. Por tanto, imonos valeirando cada vez máis. Así que o primeiro que temos que facer de tres cousas, e fixar a pobación e recursos o territorio. Facer o posible porque a xente, anque saía, e usaín a formar de fora, pero tiña claro sempre que quería voltar, que quería traballar aquí, que quería traballar en galego, nesta lingua, que quería curar a esta xente. E cun día pasado, moito tempo espero, quería fundirme en un con esta terra que tanto amo como último acto de amor para sempre. O segundo é promover o retorno do talento. Non só queremos ou debíamos querer que veñan os xubilados xa para quedar aquí. Realmente, eh, que tamén, por suposto, que volten, pero que volten a traballar aquí despois de formarse como Ulises, despois de estar polo mundo, que volten a Itaca de novo e que desenvolvan aquí o seu papel, que desenvolvan aquí a súa creatividade. Non formarmos xente para fora, senón traelos para aquí de volta. E é que Isto é das cousas máis importantes para que teñamos futuro. De feito, a ovella, en realidade, non é de donde nace, é de donde pase. Alguén que marcha pode presumir, ter nostalgia, ter saudade, ter morriña, pero eles, e esa segunda xeración, e esa tercera xeración, por moitos centros galegos que haxa, xa non son daqui sinceramente, en realidade. Xa teñen un pealón e o seu destino é outro. E o que temos que facer, en terceiro lugar, é facer de Galicia un polo de atracción económico e cultural e que o que se desenvolva aquí, desenvolva, sexan actividades de alto valor engadido e de alto de aporten recursos de verdade, non só celulosas ou non só térmicas, e te actividades que, ademais, cotizan a baixa, pero que, ainda por riba, temos que plechar por elas, a pesar de toda a mala zona, por termos algo con que comer. Voxos contar unha pequena historia familiar outra vez. Este é o meu fillo Luís que está sentado por aí, que está facendo dereito, e ele non é que sea destrador de, de colibrís, Estos son nunhas recentes vacacións en Costa Rica, donde os colibrís silvestres se achegaban a este chuchamel a zugar o a zugar o, o, o doce que aí había, e pousábanse no que había incluído pois, o, os dedos dos turistas. Pois Luís, que está facendo dereito aquí, o ano pasado estuvo estudando en Estrasburgo. E en Estrasburgo, facendo un Erasmus, topou con esta foto de un famoso fotógrafo francés que fixera durante unha estadía en Benín. Benín é un deses países estreitiños que está no Golfo de Guinea, en África, se si vos situades da xeografía e historia do secundaria, pegado xusto a Nixeria. Aí é Benín. E este adolescente que mira con esa mirada a vez tímida, eh, desexando comercio futuro, leva posto unha camisola que se a miran con calma, pon algo que pon xente desagorente, que asociación de veciños da parroquia que eu son, en Serra de Outes. E que o que leva aí, que ven, eso que ven aí, eso redondo, é exactamente o mesmo que leva o meu outro fillo Emilio aquí, que son as camisolas das festas, 150, 200 que se imprimen cada ano, que se fan para sufragar os gastos da verbena e dos atos da festa. Xa me diredes como, por esa masia de como atopar unha mensaxe nunha botella na praia de Samil, que ven desde Florida ou desde Argentina, ou sentarse nun palleiro e ir pincharse xusto ca agulla ven a camisola que foi de Outes a Benín, volveu a Estrasburgo e retornou outra vez a Outes con este aspecto isto é o mundo que temos hoxe. E permítame, facendo un inciso, presumir de Outense, e é que o San Cosmeiro, que é como se chama este sombreiro, que en realidad habría que chamarlle San Orenteiro, pois se fai máis alí, pero imos deixar esa liorta doméstica, se fai con palla de centeo de trigo que se vai trenzando e cosendo. Era, me recordo a miña boa trina, sempre con un, cando saía a orte a leira, e era un eh, signo de traballo no campo, de traballo menesteroso, de eh, pouco pouco cotizado socialmente, até agora, até agora que vemos que isto realmente é un objeto precioso, que é un objeto que merece ser lucido, como aquí o leva Alba Sánchez, eh, galega, fouta, eh, expelida, en que xa depositando o futuro e que aquí nos acompanha, como as mozas que os escoitamos tamén aquí, que leva con esta eh, con esta elegancia como, como le vai. Como será xa rematando entón o galego do futuro? Pois eu creo que o galego do futuro, o mesmo que o problema, pode ser a solución. E o galego do futuro terá cor, terá cor. Se a globalización a mí non me gusta como palabra, prefiro porque me recorda como chamarlle como totalización, realmente prefiro mundialización. Se si esta mundialización que nos leva a galegos e nos trae a veces unha certa alienación ou transculturación, tamén nos pode achegar eh, recursos e solucións e oportunidades. E é que o galego do futuro, como a nosa apel, probablemente terá cor e dando xa volta a charla ao título que trae o principio, a nosa apel será a lingua. Moitas grazas.